Non vos apetecería ver como é a miña casa con todos os seus entresijos por dentro? Pois atendede e estade atentos que vades ver que xoias teño por aí. E ora vou vos enseñar o noso salón, onde facemos vida toda a familia. Pois aquí tede a foto da nosa casa desde o aire, que é unha foto moi típica de todas as casiñas. Ves, aquí temos o aparador onde está a baixela, aquí comemos os domingos e as festas, e aquí temos as fotos da familia. Aquí teño o meu Moncho, co seu héroe, Kevin, tan riquiño. É un pouco parviño, pero é bo, é bo. Aí está a miña sogra, pa descanse, deixa ir. Aí está a terraza onde facemos churrasco ás veces, e aquí, mira, isto é unha cousa carísima que me trouxeron a min de Italia. Buenísimo. Aquí temos o noso sofá. Este sofá, que xa lle vai tocando unha renovación porque está un pouco gastadiño, pobre, e aquí teño o meu orgullo, que é a miña foto con Sabela. E depois aquí teño as miñas labores, eu aquí fago labor, eu aquí teño o meu ganchillo, que estou acabando un pañito, mira que cousa fina, estou facendo aquí, que cando acabe vai quedar preciosísimo. O que pasa que me leva tempo porque me quitan moito tempo estes desgraciados do meu fillo e do meu home. Pero bueno, cando acabe vai quedar precioso, encima dun sofá, encima da tele, e despois tamén fago puntilla, un pouco de todo, como xa vedes. Aquí tedes a vosa casa para o que queirades.